Cando queirades, sí, podemos. Bueno, pois moi bo día e, como sempre, moitas gracias por asistir a esta habitual rolda de prensa dos venres que hoxe queremos comenzar coa vista posta na situación da emblemática planta de Sargadelos en Cervo, coa esperanza de que as negociacións que se están levando a cabo consigan que volte a normalizarse a súa situación e que retome canto antes a súa actividade. Para isto creemos que é necesario que todas as partes amosen a súa plena disposición para buscar unha solución. En primeiro lugar, o propio empresario debe recapacitar, entendemos, sobre a súa fulminante decisión, porque creo que se acreditou que as deficiencias detectadas na empresa son totalmente subsanables para garantir a seguridade e a saúde dos traballadores sen que isto implique o peche da empresa. Pero tamén hai que ser conscientes da complexidade que supón a adaptación dun entorno laboral nun espazo declarado como ben de interés cultural, como é o caso da planta de Sargadelos en Cervo, polo que temos que agradecer a disposición amosada tanto pola Inspección de Traballo como polo propio propietario da empresa para buscar unha solución que permita manter en Galicia un referente empresarial, senón tamén unha mostra importante da nosa cultura. Esperamos que finalmente todo volva á normalidade e Sargadelos manteña tanto a súa produción como os seus postos de traballo tan importantes para unha comarca como a da Mariña, pero tamén fundamentais para a imaxe exterior de Galicia que creemos que transmite fidedignamente esta empresa. Pero, volvendo xa á actividade deste Parlamento galego, vimos de celebrar esta mesma mañá unha sesión da Comisión Especial de Estudos sobre a posible modificación da letra do himno de Galicia, na que procedemos á aprobación das normas de funcionamento idénticas ás doutras comisións de estudo levadas a cabo neste Parlamento, con un par de salvedades. A primeira delas, para que os membros da comisión teñan a súa disposición coa maior brevidade posible pois toda a información que chegue á mesa e poidan comenzar a estudar e a analizar a mesma de inmediato. E na segunda, recollemos o obxectivo de que os traballos da comisión pois estean rematados o antes posible, porque sen algo coincidimos todos os grupos parlamentarios é que esta comisión debe desenvolverse dun xeito áxil para que non se repita situacións anteriores que levaron a prolongación sine die destas comisións en chegar a conclusións definitivas. Mostra este interés amosado para que os traballos da comisión se desenvolvan dun xeito dinámico e que na mesma sesión de hoxe xa se fixou un prazo de 20 días para que os grupos parlamentarios formulemos as nosas suxestións para a elaboración dun plan de traballo. Creemos que estamos a falar dun período de tempo bastante razoable, tendo en conta que polo medio están os festivos da Semana Santa, co que iso sempre supón de ralentización do traballo parlamentario. Dende o Grupo Popular nos tomamos esta comisión cunha gran sensación de responsabilidade, porque compre recordar que estamos a falar dun símbolo de Galicia que xunto coa bandeira e o noso escudo nos identifica e nos representa en cada recuncho do mundo. E por este motivo consideramos que a modificación do himno galego é algo que non se debe facer a lixeira, senón dun xeito moi estudiado, moi consensuado, tanto entre os grupos parlamentarios como coas organizacións sociais e entidades máis representativas da cultura e da historia do noso país. En este sentido, si poido xa adiantar a intención do Grupo Popular de facer partícipes deste estudo para a modificación do himno dúas institucións senlleiras de Galicia, como son a Real Academia Galega e o Consello da Cultura de Galicia, a quen solicitaremos expresamente dentro da proposta de plan de traballo da Comisión a súa colaboración para que fagan as aportacións que consideran oportunas respecto dunha posible modificación da letra do noso himno. Idesme permitir que, falando xa da Real Academia Galega, pois felicite no seu novo presidente inspectore, a don Enrique Monteagudo, a quen desexa a todo o Grupo Popular o mellor ao fronte desta institución e a quen, desde logo, vamos a ofrecer a máxima colaboración
desde este grupo parlamentar. Serán dúas das entidades que o Grupo Popular se ten previsto chamar para que participen nos traballos desta comisión nunha proposta de plan de traballo que pecharemos nos vindeiros días, pero que, sen dúbida, solicitará a presencia, ben a través de comparecencias ou ben a través da aportación de informes específicos, pois de todas aquelas entidades ou expertos que consideramos teñan algo que aportar gracias ao seu coñecemento para adoptar a decisión definitiva que teremos que tomar, porque, reitero, temos a máxima predisposición para estudiar calquera evidencia científica que poida justificar unha posible modificación da letra do noso himno, pero sempre dentro dunha análise pausada, reflexiva e co respaldo de todos, porque estamos a falar dunha posible modificación de algo que é patrimonio de todos os galegos e a todos os galegos nos representa. E xa para rematar, antes de poñerme a vosa disposición para atender as cuestións que consideres oportunas, quixera facer tamén unha breve reflexión sobre a situación da sanidade pública en Galicia e a manifestación convocada pola plataforma SOS Sanidade Pública. Os mesmos, a mesma asociación que recoñece nos seus propios informes o gran avance rexistrado pola sanidade pública galega nos últimos anos, que pasou de estar a cola no ano 2010 entre todas as comunidades autónomas, en concreto era a terceira peor comunidade autónoma só superada en valoración negativa por Canarias e Valencia, xusto o ano seguinte de que o Partido Popular volvera a gañar as eleccións autonómicas, pois a situarse nos anos seguintes nun nivel intermedio, en concreto no último informe no 9º posto, segundo se recolle nese informe 2024 sobre servicios sanitarios nas comunidades autónomas, pero que tamén os que convocan esta manifestación son os mesmos que nos seus informes ponen de manifesto que o orzamento destinado á sanidade pública por habitante en Galicia está en 2025 por enriba da media das comunidades autónomas, 2.007 euros fronte aos 1.944 euros de media, cando en 2010, cando chegou o Partido Popular ao goberno da Xunta, o gasto sanitario por habitante en Galicia estaba por baixo da media, 1.333 euros fronte aos 1.343 euros de media estatal. E se non chegan estes datos que aportan os mesmos convocantes desta manifestación a nos entender en responsabilidade, tamén poden botarlle un vispazo aos últimos datos facilitados polo Ministerio de Sanidade respecto das listas de espera. Datos publicados, por certo, o pasado mes de outubro. Para a cirurxía, a espera en Galicia está en 71 días, 50 días menos que a media estatal. E para consultas, a espera na Comunidade Galega de 72 días, 22 días menos que a media estatal. E isto sin esquecernos do último barómetro sanitario feito polo propio Ministerio de Sanidade e o tan acreditado CIS do señor Tezanos, no que o grao de satisfacción dos galegos co funcionamento do seu sistema sanitario público é do 6,37, por enriba sempre da media estatal, situándose Galicia por enriba da media en todos e cada un dos ámbitos consultados, en atención primaria, en atención especializada, en urxencias ou en ingresos e asistencias en hospitais públicos. Son datos contrastados que botan, polo tanto, abaixo calquera intento demagóxico de minusvalorar a situación da sanidade galega e o traballo dos miles de profesionais que nos atenden día tras día. Pero parece ser que hai grupos que teñen que aceptar con sumisión todos os ditames que emanan dos coronéis da UPG e hai que montar algaradas públicas cada fin de semana, aínda que os motivos aducidos para elas carezan de sustento algún, como se pode demostrar cos datos que acabo de facilitar respecto da sanidade pública galega, porque, en definitiva, o seu único fundamento é reforzar a presión social organizada no territorio nun contexto de intensa conflictividade social, como literalmente recolle o documento aprobado polo Comité Central da UPG o pasado mes de xaneiro, dirixido á súa militancia e, como non, executado de maneira exemplar polo Bloque Nacionalista Galego e todas as súas formacións satélites. Nós, afortunadamente, creemos que os galegos non están na algarada que pretende a UPG
e si na mellora razoable e progresiva dos servizos públicos. E por iso optaron polo partido para gobernalos que mellor pode representar esa aspiración lexítima de todos e cada un dos galegos. E pola miña parte non teño moito máis que engadir, simplemente quedar a vosa disposición por si considerades oportuno facer algunha pregunta sobre estas ou calquera outra cuestión. Respecto á situación de descargamentos, se van transcurrindo as horas, non sei se quizáis agora con certa perspectiva se pode ver esa decisión do empresario ou anuncio de decisión, non sei se como imprudente ou simplemente como precipitada. Bueno, eu quédome con que parece ser que co paso das horas a reflexión nos leva a reconducir unha situación que me parece que era indesexada para todos, para todas as partes. Dende logo, o era para o Grupo Parlamentar Popular e estou seguro tamén para o Goberno da Xunta de Galicia. Eu creo que ás veces, bueno, froito do acaloramento do momento impide pois unha visión pausada e máis equilibrada da situación real que se estaba vivindo en Sargadelos e o que desexamos todos é que efectivamente se reconduza esa situación e os galegos e o mundo inteiro poda disfrutar dese emblema da cultura galega que é Sargadelos e que estou seguro que coas modificacións que haxa que facer para garantir o mellor funcionamento e, por suposto, con respecto á máxima seguridade laboral de todos canto traballan ali, estou seguro que ten viabilidade a futuro e iso me parece que é unha magnífica noticia para todos, para os traballadores, para a empresa e para o conxunto de Galicia. Algunha cousa máis? Non? Pois moitísimas gracias e seguimos nos vendo nas roldas destes días.